A música pra arte maltratada, ninguén se ocupa dela seriamente, e así non temos a oportunidade de traballar no noso dignamente. Foi unha gala pro reencontro e tamén para reivindicacións. Despois de ano e medio de pandemia, os premios Martín Codax da Música volveron encher o Pazo da Cultura de Pontevedra na súa 8ª edición. Coa esperanza de superar axiña a crise sanitaria, o sector aproveitou para reivindicar o actual contexto como unha oportunidade para dignificar a profesión. É o momento, agora máis ca nunca, de estarmos xuntos e xuntas, de unir todas as forzas posibles de xeito organizado para facernos oír e demandar o que sen dúbida nos pertence xa de entrada, mala que non se nos recoñeza. Porque a normalidade que reivindican pro sector non é a vella, senón unha nova que deixa atrás as eivas que veñen arrastrando. Sufrimos directamente as consecuencias da nosa situación anterior. A ausencia dun tecido e dunha industria cultural potente, a falta de circuitos musicais amplos e consolidados, o traballo precario e moitas veces fora da legalidade, que despois nos imposibilita demostrar que somos traballadores e traballadores aptas para acceder a axudas e subsidios. O último ano e medio supuxo para aqueles que viven da música un auténtico desafío. Malia a difícil situación, foron máis de 400 os proxectos que se presentaron a esta edición dos Martín Codax da Música. Grazas e parabéns aos proxectos premiados e finalistas nesta ocasión e a todas as músicas presentadas nesta edición, que por decidir participar nestes premios. A Banda da Loba, Muncresta, Brais Morán, Neo, MJ Pérez, Goisa, Descarnival, Sayoba, Alberto Vilas, María Touro, Xurxo Fernández e Pedro Lamas, Camaño da Benxeira, Lamas de Miguel Romero, Radio Bule Bule, Bafana Bafana, o Coro da Rá e a Banda da Música de Chantada. Eses son os proxectos galardoados nesta 8ª edición. A verdade é que estamos moi contentas de estar hoxe aquí. Ás veces é certo iso de que a terceira vai a vencida. Estou moi orgullosa da familia galega de músicos que somos, que estamos construindo e exportando a nosa música do xeito que sea, no idioma que sexa, porque é nosa. Por favor, as marcas comerciais, as empresas que sigan apostando pola cultura. Grazas a Martín Codax por apostar por estes premios que se manteñan, chegan á 8ª edición. A ele súmase o premio honorífico para Pablo Barreiro, produtor, compositor e técnico de son responsable durante máis de 3 décadas do arquivo sonoro da Radio Galega. Calquera xestión ao longo ao frente dun departamento público, sobre todo, é susceptible de críticas e de interpretacións. O meu non vai ser menos, haberá que pense que a miña parede é dereita ou é torta, pero está claro que é unha parede que queda, ou que creo que queda. Martín Codax é o patrocinador destes premios promovidos por Músicas ao Vivo, que contan ademais co apoio do Concello de Pontevedra, a Xunta e a Deputación de Pontevedra. Basta de precariedade, e todas é a nosa dignidade, é a nosa dignidade. Basta de precariedade, é a nosa dignidade. Basta de precariedade, é a nosa dignidade. Basta de precariedade.